Ola, que tal, como están? Benvidos un día máis ao Faladoiro. Comezamos, como facemos a cotío, con saúdos a todos os que nos seguen a través de Correo Televisión, a través de Radio Obradoiro e a través do canal 27 de Barbanza. Hoxe imos deixar a un lado os asuntos dos que a cotío nos ocupamos neste programa para conmemorar a nosa maneira un aniversario moi especial para Compostela e pros composteláns. Hai 25 anos o Consello de Europa recoñecía a importancia do Camiño de Santiago ca súa declaración como primeiro itinerario cultural europeo. Daquela, era 1987, o número de peregrinos non chegou aos 3.000. Este 2012 vaise pechar con preto de 200.000 peregrinos, máis da metade deles de estranxeiros. Sen dúbida, na actualidade, o Camiño de Santiago é o primeiro reclamo turístico de Galicia, pero é moitísimo máis, como nos van contar hoxe os nosos convidados. Ángel Currás, alcalde de Santiago. Que tal, alcalde? Benvido a Faladoiro. Acompáñanos tamén Xerardo Estévez, exalcalde da cidade, era rexedor precisamente cando se produciu esa declaración do Camiño de Santiago como itinerario cultural europeo. Que tal, señor Estévez? Pasaron 25 anos. Pasaron 25 anos, unhas bodas de prata que hai que celebrar, non? Sí, xa, e deso, que facer. Eso que imos facer. Benvido tamén a Faladoiro. Gracias. E saudamos tamén ao historiador Fernando López Alsina, que é catedrático de Historia Medieval da USC. Profesor Alsina, benvido tamén un día máis a nosa tertulia. Bueno, dicía eu que o Camiño é moito máis que un reclamo turístico, e así é, non? Para empezar, podemos empezar polo alcalde, símbolo da unidade europea, non? Temos que estar orgullosísimos do que temos, non? Símbolo da unidade e da conciencia europea, é símbolo dunha cultura común europea, non? Por iso había que celebralo, porque é un momento este no que eu creo que estamos cargados de europesimismo e necesitamos, eu creo que reivindicar de novo aquela declaración do ano 87, que nomeando, designando o Camiño de Santiago como primeiro itinerario cultural, incluso priorizando isto frente a outras rutas que estaban xa previstas, como a Ruta da Seda, ou incluso como a do Barroco, ou incluso como a dos cistercienses, non? Por tanto, si en aquel momento se elixiu isto, detrás delo, evidentemente, estaba ese papel que xugou o Camiño de Santiago na vertebración europea, e, desde logo, nesa conciencia común europea, non? Naquele ano 87 era secretario xeral do Consello de Europa Marcelino Oreja, era presidente da Xunta Fernando González Laxe, era alcalde de Santiago Xerardo Estévez. Bueno, non sei como lembra vostede aquel momento, non? Conseguir aquela declaración que tanto supuxo para Compostela, non? Como lembra? Bueno, lembro ben porque cando se traballa por un obxectivo durante tempo e que se consigue, recordo que as campás, bueno, voaron aquel día, parece a esa hora. Pero tiñamos circunstancias favorables, a presencia de Marcelino Oreja no Consello Europeo creo que foi favorable. Axudaba. Axudou moito, porque a iniciativa de itinerarios culturales europeos é unha iniciativa, claro, para toda Europa, e, como decía ben o alcalde, había outras. Esta foi a primeiro itinerario cultural europeo. O recordo moi ben, moi agradable. E o profesor López Alsina, que tanto ten estudado o Camiño de Santiago e que tanto coñece, como lembra tamén aquel momento? Pois me parece que foi un día lluvioso, non? Como de hoxe, logo. Como de hoxe. Hai cousas que non cambian, non? Sí. Pois, bueno, para mí foi bastante emocionante porque yo me había incorporado, desde que acabé la carrera me dediqué a trabajar, bueno, prácticamente sobre Santiago en cuanto a investigación. Entonces, esto fue en el 87, en el año 83 había ido a mi primer congreso a Peruña, después había sido aquella exposición de Gante, Santiago, primer itinerario cultural europeo, después vino un trabajo exhaustivo, coordinado y presidido por el entonces concejal. Bueno, concejal, sí, estaba fuera de la vida municipal en el sentido de alcalde, ya no era alcalde. En el Museo de las Peregrinaciones, reunidos allí casi un curso, nos reuníamos los sábados por la mañana para preparar un documento del que probablemente hablará después Xerardo Estévez, y finalmente llega este reconocimiento, ¿no? O sea que para mí está ligado a mi actividad profesional, digamos. Bueno, non era alcalde daquela, porque era Xerardo, non era Ángel Currás o alcalde de Compostela, pero sí puido celebrar as bodas de prata, non? Foi fíxose dunha maneira sinxela, porque tampouco estamos para grandes fastos, non?
pois pola crise, non? Tamén o europesimismo do que logo temos que falar, pero sí que se quixo celebrar, non? A cidade quixose tamén volcar con esa conmemoración, non, Ángel? Claro, había que celebrarlo e además había que celebrarlo cos actores de aquel momento, non? Estaba efectivamente Marcelino Oreja, que era o secretario xeral do Consello de Europa naquel momento, veu o secretario actual, Torbjørn Jagland, que é noruego e, sin embargo, un enamorado do Camiño. Estaba, por suposto, Xerardo Estévez, que era o alcalde entonces. Estaba o equipo de colaboración de Marcelino Oreja. Bueno, pois estaba José María Ballester. Non puido vir Íñigo Méndez Vigo, porque estaba fora de España, pero quixemos reunir, por suposto, a Fernando González Laxe e a Xerardo Fernández Albor, que tamén naquel momento foron os que impulsaron ese último paso. Por tanto, foi un acontecemento de recordo daquela efeméride, pero tamén, eu creo, de reivindicación de novo daquela declaración de fai 25 anos. E iso é o que me parece máis oportuno neste momento. Moito teñen cambiado as cousas nestes 25 anos, non? No propio Camiño, porque daquela era outra cousa, non? Supoño que non había a sinalización, bueno, dende logo, que temos hoxe en día, as cousas que hai que mellorar, non? Das que logo tamén podemos falar, mesmo o propio perfil do peregrino, non? De aquela a hoxe, non? Os cambios, supoño que coincidirán comigo, son abismais, non? E o que cambiou foi a Europa. Iso que o alcalde repetiu 2 veces, a mí me parece acertado. Europa, aquela Europa, era unha Europa que estaba en proceso de nacimento, de entusiasmo, todos volcados por construir. E a todos nos parece interesante que o perfil do que tiña que ser Europa era fundamentalmente cultural e económico. E mellor experiencia que a do Camiño non había. Se houbera unha protohistoria de Europa, esa podía ser a historia do Camiño de Santiago. E pareceu-nos acertada. O que está pasando hoxe é outra historia, é outra historia distinta daquela. É dicir, a Europa que ahora se está elaborando, quizáis non ten en conta aquela declaración que en Santiago fixemos dunha forma fehaciente clara. É dicir, ahora hai como 2 velocidades, 2 Europas, 2 formas de sentilo, e pouco se fala do Camiño, mentras que antes había, casi todos os políticos falaban do Camiño, evidentemente, cada quen na súa verquente, pero os políticos na verquente política do Camiño, porque tamén o Camiño de Santiago foi un proxecto político no seu momento, é dicir, eso está claro. Por aquí de acordo, non? Hai que reivindicar de novo ese espírito do Camiño. Foi fundamentalmente espiritual, pero tamén político. Intercultural, lógicamente, naquel momento. E, además, eu creo que o importante, además, naquela declaración estaba moi claro, non? Non solamente era sinalizar o Camiño, sino tamén, bueno, pois, promover a revitalización do Camiño no aspecto patrimonial, na recuperación do patrimonio que estaba ao pé do Camiño, e, por suposto, ese aspecto de interculturalidade que é fundamental. Posiblemente hoxe hai que plantexalo ou actualizalo de alguna maneira, pero ese é outro tema. Non sei se a profesora Alsina ten algunha idea para revitalizalo, non? Revitalizar o Camiño de Santiago, ese espírito do Camiño. Yo, en estos 25 años que decías antes, de los caminos y demás, una de las cosas que ha ocurrido es que hace 25 años se hablaba de, y parecía lo normal, de el Camino de Santiago, ¿no? Y era así, y se hablaba del Camino de Santiago, y si vemos el primer mapa que se hizo en aquel momento, pues era el Camino de Santiago con una penetración un poquito en Francia y poco más, ¿no? 25 años después, ya, es que son los caminos en la península, que ahora se puede venir ya desde Sevilla por un llamado camino mozárabe y demás, el camino portugués, que está llegando ya casi al Algarve, a Béxia, o a Polonia, ya hay caminos marcados, caminos de Santiago marcados en Polonia, lo que parecía hace 25 años una locura, porque pretender que todos los supuestos caminos tenían una misma pozo histórico y una misma realidad histórica, como tenía el llamado camino francés, que eso era indudable, entonces parecía una mistificación. Lo que pasa es que 25 años después, pues ya viene gente desde Sevilla, ya tienen un camino señalizado, ya hay peregrinos. De repente, la peregrinación a Santiago, los que caminan hacia Santiago,
hoy vienen por un montón de sitios nuevos que han nacido en estos 25 años, ¿no? Y que no estaban ni siquiera en la imagen de la gente, ¿no? Que eso pudiera ser un Camino de Santiago, y hoy lo son. Es cierto que creen que eran los más antiguos, porque, como me decía el presidente de la Asociación de Sevilla, de Amigos del Camino de Santiago, yo le preguntaba, ¿pero tú crees que sabes de algún mozárabe que haya venido desde Sevilla? Me dice, alguno habrá habido. Claro, sí. Hombre, es que yo creo que hay que entenderlo, Fernando, también, el camino, los caminos como una red de redes, ¿no? No solamente como caminos separados, porque yo creo que el camino francés, en último término, es el final de una red europea de caminos, y que yo creo que todavía puede ser mucho mayor, ¿no? En este momento me parece, las rutas culturales que están aprobadas y designadas son 24 en este momento, pero yo creo que el Camino de Santiago, los caminos, evidentemente pueden seguir abriendo vías de comunicación con toda Europa. Dicía eu que nese ano 87 chegaron, non chegaron os 3.000 peregrinos, non? Os que fixeron ese camiño e chegaron aquí a Compostela para ver a tumba do apóstolo. Non hai cifras, evidentemente, pero tivo os seus momentos de maior esplendor, non? Na Idade Media o camiño, non, profesor Alsina? Eso, logo tivo uns anos no que, bueno, decaeu, e agora estamos, pois, de novo, bueno, volvendo a florecer, non? Esa afluencia. Pero na Idade Media non sabemos cantos peregrinos puideron vir a Santiago a través do camiño. No se puede saber, es imposible. Únicamente, la única valoración cuantitativa que permite la Edad Media es, curiosamente, ya en el siglo XV, los peregrinos que venían de Inglaterra, los barcos que los traían, cuando ya hay Año Santo y demás, los barcos que los traían tenían que solicitar la correspondiente licencia al rey y explicar a dónde iban y qué carga llevaban. Y los que llevaban peregrinos dicen el número de peregrinos, ¿no? Entonces eso está bien estudiado por una profesora inglesa, Constance Stores, y ahí se ve perfectamente el número de barcos, el número de peregrinos que venían, normalmente al puerto de A Coruña, hay que decirlo también, es el núcleo central, es el puerto más adecuado, ¿no? Y es curioso ver cómo el Año Santo, que realmente no es del siglo XII, de Calixto II, es del siglo XV, como las licencias van siguiendo un movimiento anual bastante normal, y de repente, cuando se instituye el Año Santo, quizá hacia 1423 o así, de repente, en esa final del siglo, parte del siglo XV, los años ordinarios, deja de haber prácticamente barcos de peregrinos hacia Galicia y todo se concentra en el Año Santo, la navegación a Galicia. Ahí sí que se puede hacer un poco de estadística, ¿no? Siempre se dice que ya a finales de la Edad Media había pasado el siglo de oro de la peregrinación, y aquí en Santiago, a finales de la Edad Media, primero se reedifica desde sus fundamentos el viejo hospital medieval de Santiago, que estaba entre San Martín Pinario y la catedral. Y cuando ese hospital, hacia 1495, empieza a funcionar, los reyes católicos dicen, pues ahora hacemos otro, y se hace el Hospital Real, que era solo para peregrinos, o sea que debía de haber todavía un volumen de peregrinos verdadeiramente importante, hacia 1500, ¿no? E naquele momento, no ano 87, cando foi esa declaración pola que tanto, como indicaba Xerardo Estevez, se traballou, porque non foi algo que xurdira así espontaneamente, o que era entonces alcalde de Compostela pensaba que podíamos chegar a ter un ano con 200.000 peregrinos selando a súa Compostela. Eso é positivo ou negativo? Quer dicir, hai un risco de masificación do camiño ou non? Peregrino é algo que está cambiando. Claro, peregrino do ano 87, pois seguramente era unha persona moi convencida nos aspectos, sobre todo espirituales, e hoxe peregrino chamámoslle aquel que, bueno, que baixo a condición recolle un documento que andivo polo menos 100 kilómetros, que van poñendo unha serie de cuños e que ali as preguntas que fan pois son as de rigor. Usted por que ven aí? Pois si queres levalo, ti tes que dicir unhas respostas concretas, senón non xa dan. Logo, dixen o que había que decir, pero é verdad que peregrino hoxe ten unha acepción distinta, é unha acepción global.
moi mediática. Caminante. É distinta, en caminante xa. É dicir, logo, a primeira reflexión, como se di que hai que facer das cousas, é dicir, que diferencia hai daquel que si que era un peregrino seguramente creído e esforzoso e que ao chegar a Santiago iba a recibir o que ele estaba esperando recibir, do que hoxe un fenómeno que, ademais de espiritual, de cultural, de económico, é un fenómeno mediático. Un fenómeno mediático, un fenómeno global, é un fenómeno que pinta un coreano aquí. E un neoyorquino, o Shirley MacLaine, peregrinos, que lle poñemos a palabra peregrino sin saber, sin preguntarmos o que está pasando co camiño, que eu creo que é a clave. Co camiño está pasando algo en términos filosóficos, eu diría, económicos, sociales, culturales, por eso utilizo a palabra político, porque abarca todo eso, non máis alá de acepción que lle soemos dar, e non sabemos o que está pasando. Está pasando algo e non nos lo preguntamos. Porque, sencillamente, ao chegar a Santiago, se ben recibido, sale contento de Santiago, pero ese link, ese vínculo pérdese. E logo, ese cando retorna ao seu pueblo, é un altavoz do fenómeno xacobeo. Ora, a razón de por que veu, a mí gustaríame saber hoxe con 200.000, e non somente os que veñen a andar, os que veñen en coches, en autobuses, os que veñen a Santiago, por que veñen? Cal é a razón? Hai unha razón que realmente vai máis alá de ver unha cidade monumental, de recibir e ver o apóstolo Santiago. Hai unha razón de tipo humana que me gustaría investigar nela. Porque eu creo que ese é o futuro do camiño. Se nos preguntamos quenes son e por que veñen, contestarémonos que facer con eles pasado os anos santos. Pois non está mal a reflexión, pero falaba eu tamén de cifras e preguntaba si son moitos, é dicir, si para vostedes, que tanto queren o camiño e que tanto o defenden, é malo que haxa tanto peregrino ou que vaya máis, ese camiñante, ese peregrino que xa non é tan peregrino, senón máis camiñante, ou máis, ás veces tamén turista, non? Porque ás veces tamén... Creo que son 2 millóns desde fai 25 anos, en torno a 2 millóns de peregrinos, e o certo é que agora, antes falábamos dos coreanos, pero é que está incrementándose un tipo de peregrino que ven de Estados Unidos, que ven de Rusia, que ven de Xapón. É certo que con Xapón estamos hermanados con outro itinerario como é o Camino de Kumano, e tamén moitos peregrinos os que veñen dos países nórdicos. Por tanto, é certo que o que decía Xerardo está mudando o tipo de peregrino, e posiblemente aí tamén neso tendremos que incidir no aspecto da promoción e da atención ao peregrino. É dicir, mellor posiblemente hai que facer un análisis e unha reflexión profunda como temos que facer esa promoción do camiño hoxe en día, 25 anos despois, e 1000 e pico anos despois aquí en Santiago. Ese é outro aspecto importante. Son cousas nas que se pode, e supoño que o Concello tamén está niso, non? Está nesa liña, non? Mellorar, non? E incidir malia o momento de dificultade actual, no que tampouco se poden investir moitos cartos nestas cousas, non? Porque non estamos para iso, pero... Ten unha forza enorme pensar que nun ano que non é ano santo como este vamos a superar o ano 2011, que era, conmemorábamos 800 aniversario da consagración da catedral, superando en número de peregrinos, pois está indicando algo, non? E ademais vai crecendo progresivamente, por tanto, habrá que facer un análisis, en eso estamos, efectivamente, de cales son os motivos que traen actualmente os peregrinos a Santiago, e, de alguma maneira, eso nos debe de orientar tamén como podemos lanzar e proxectar ese camiño de Santiago máis hacia fora, non? E, desde logo, hai que abrir novos mercados, novos espazos, eso está claro. É dicir que non é mal interpretado en ningún momento que isto vaya máis, que cada año teñamos máis peregrinos, máis camiñantes, máis turistas visitando Compostela. Para mí, sí, profesor. Para mí, esto que se está diciendo está en la naturaleza misma de la peregrinación a Santiago. Porque hablábamos antes de la declaración, de la unidad europea como símbolo de esa unidad. La historia de la humanidad durante milenios transcurre en marcos aislados, donde apenas hay contactos, bueno, no digamos ya con América o con África, y a partir de finales del siglo XV es lo que llamamos la civilización occidental, esta Europa que se gestó en la Edad Media y que tiene en Santiago uno de sus referentes. Es esta civilización occidental la que en la época de los descubrimientos establece esos contactos que empiezan a ser planetarios como vivimos en la sociedad actual, ¿no? Entonces,
esa Europa a la que le correspondió jugar ese papel, y la civilización occidental se ha exportado a todos los continentes, y dentro de esa exportación está lo que significa Europa, lo que es Europa, y está Santiago, y está el Camino de Santiago. Entonces es en sí mismo un atractivo para cualquier persona que quiera aproximarse un poco a esta historia de la humanidad. Eso es el Camino de Santiago hoy, y lo fue en aquel momento, ¿no? A escala del marco geohistórico en el que se desenvolvía en aquel momento la sociedad. Pero tiene una vocación de universalidad, lógicamente, ¿no? Pero ti non pensas, Fernando, que eso foi o que foi e que nos gustaría que seguira da mesma maneira, pero que empeza a cambiar? Eu penso que está cambiando. Sí. Eu penso que está cambiando. Eu penso que o fenómeno está cambiando. Está pasando outras cousas que descoñecemos e que a min gustaríame profundizar porque, por exemplo, a importancia que xa tiña na Edade Media o camiño de volta. Porque, claro, viñan, pero logo volvían, e volvían a andar, Os que non viñan por ría marítima volvían a andar. Te imagínate a penuria do regreso. Pero, claro, en esa transmisión de ida e de volta estaba, primeiro, o esforzo para chegar e logo a bendición do que, a exaltación do que recibiu e veu os restos de apóstolos ao volver. Eran como, bueno, transmisores de opinión. O camiño de volta, creo que os que están vindo a Santiago son normalmente o peregrino, é dicir, o caminante, son xente que crea opinión, son creadores de opinión. Eu creo que está chegando xente moi importante, xente vinculada ao mundo da universidade, xente vinculada ao mundo do coñecemento, xente xoven, porque hai que ser xoven, a certas edades xa non se pode facer o camiño como un quere, pero, bueno, o que sí é verdade é que está pasando eso, logo, ese link, como din agora, que nos preocupa tanto, bueno, pois que estén ben atendidos, ben servidos, bueno, por que non os seguimos mantendo despois? Oye, que me interesa o que pasa en Lovaina, na túa universidade, que me interesa na túa empresa que está en Friburgo, que me interesa o que está pasando en Londres, interésame. Logo, ese camiño de volta correspóndenos aos compostelanos. Lo decía no discurso, é dicir, a veces somos absolutamente receptores, espectadores, pouco cómodos. O que se trata agora é dicir, bueno, entre anos santos, esa base informática que teño, estou en contacto contigo porque seguramente que ten relaciones non somente espirituales, sino tamén económicas e de investigación. Que a idea de as universidades do Grupo Compostela era unha idea que agora está un pouco máis apagada, pero unha idea moi interesante. Eu creo que a min gustaríame saber exactamente o que está a pasar, porque eu creo que son xeneradores de opinión, son xente interesante que está chegando, moi interesante. Bueno, o bo do asunto é que marchan con bastante boa opinión, non? Sí, moi boa. Digo, por ver a parte boa, non? Xa que, efectivamente, xeran opinión fora, non? Pregunto yo ao alcalde de Santiago. Efectivamente, todos os datos que existen é que a opinión é fenomenal, non? De todos os peregrinos. Sobre o camiño e sobre a cidade. Curiosamente, o tramo peor do camiño é o da entrada na cidade. Iso habrá que facer tamén unha reflexión, non? Sobre hilo, pero a satisfacción do peregrino de facer o camiño e de estar en Compostela, eso, desde logo, é moi importante en todas as estadísticas que temos. E, bueno, por aí, efectivamente, eu creo que hai que traballar, non? O que dice Xerardo, pois, é certo. Foi un camiño, antiguamente, foi vía de peregrinación, foi tamén vía de civilización, porque a través do camiño entrou tamén a lírica, os trovadores, entrou a música erudita e a música popular, e ao redor do camiño se fixeron indudablemente hospitales e monasterios, e naceron cidades, ademais con ese urbanismo quizás lineal que posiblemente Xerardo coñece moi ben, non? Por tanto, foi un camiño de peregrinación, foi un camiño tamén de civilización, de cultura, e quizás eso hai agora que desenvolvelo de outra maneira, pensando, quizás, o grupo de universidades Compostela, pois sería unha idea importante a retomar, non? Bueno, pois con esa reflexión facemos unha pausa para a publicidade, volvemos de contado no Faladoiro. Hoxe non falamos nin de Nova Galicia Banco, nin da legislatura, nin das broncas no Parlamento. Hoxe falamos do Camiño de Santiago.